local. Televisión de Cerceda. Moi boas tardes, señoras e señores. Estamos no tempo de información nesta xornada de luns, día 12 do mes de xullo, nunha xornada na que lles falaremos, como sempre, dos datos COVID. Seguimos con 0 casos en Cerceda, son xa máis de 17 días sin ningún caso positivo en Cerceda. Como decimos, a cousa está medrando, aquí de momento nos estamos librando. Tamén lembren que falaremos da vacinación, de como vai e que teléfonos poden chamar se alguén quedou rezagado, que non pudo poñer a vacina e que xa lle correspondía, pois que teñen que facer. Falaremos deso como dos campamentos urbanos de verán do Concello de Cerceda. Está a piques de rematar a primeira quenda, rematará nesta semana. Este pasado venres estivemos con eles, cos nenos dos campamentos que estiveron no parque acuático. Falaremos tamén da actuación do mago Dani Polo a finales deste mes, da campaña de compostaxe doméstico da fracción orgánica, da renovación do DNI que se poderá facer aquí en Cerceda, pero no mes de outubro, da ITV agrícola tamén, pero que será no mes de agosto, das viaxes do Inserso e falaremos tamén do tempo, onde nos din que para mañán haberá unha melloría, haberá máis sol que nubes, pero as temperaturas non son aínda de verán. En Cerceda estamos xa con ningún caso positivo dende fai 16 días. Entre 16 e 17 días temos aí esa dúbida. O caso é que non temos ningún caso activo en Cerceda, a diferencia do que está sucedendo nos concellos do arredor e en toda Galicia, donde se está disparando a incidencia por mor de gromos concretos en sitios determinados, donde fan que aumenten claramente en algúns concellos do noso arredor, como por exemplo o concello de Carballo ou de Culleredo, que se disparou nesta última semana. Isto non o informa a Xerencia do Área Sanitaria da Coruña. En Cerceda, 0 casos de novo aquí no noso concello. Na nosa área sanitaria, en canto que se refire á presión hospitalaria, non se reflexa o número de aumentos de contaxios coa presión hospitalaria, xa que seguimos con 18 casos de hospitalización en planta e 3 na UCI. Na nosa área sanitaria apenas hai cambios. Eso sí, o número de contaxados aumenta. En toda Galicia, nas últimas 24 horas, volvemos a superar os 550, en concreto 592 nas últimas 24 horas, pero ningún falecido. Nos concellos do arredor, pois como decíamos, houve unha clara subida. Por exemplo, no concello de Culleredo, que tivo 11 máis que o pasado venres, ten 77. Carballo ten, dende o pasado venres ata de agora, 20 máis. Ten 50 casos activos no concello de Carballo. A Laracha mantense nos 26, na xornada de Antonte subiu a 28, agora baixou a 26. Ordes mantense nos 6 casos, Carral ten 4 casos, un menos que fai 24 horas, e Tordolla tamén ten casos positivos, pero non sabemos o número exacto. Concellos como a Coruña, por exemplo, subiu en 100 casos máis, 424 activos que ten o Concello da Coruña. Por lo tanto, como poden sacar en conclusión, está subindo a incidencia, subindo claramente, e nos aquí, de momento, non temos ningún caso positivo. Decíamos o tema da vacinación porque se está levando a moi bo ritmo a vacinación. Todos os días na nosa área sanitaria se están vacunando entre 4.000, 5.000 ou 6.000 persoas. Están nestes intres poñendo a primeira vacina a aqueles de entre 30 e 39 e xa van polos 34, 33, 34 anos, e tamén están poñendo a segunda vacina os de 40 a 49. Todos aqueles que quedaran pendentes de poñer a vacina por motivos, calquera motivo persoal, non puideron poñer algunha das dosis, especialmente a segunda dosis, os maiores de 50 anos para arriba que non puderon poñer a segunda dosis, pois que sepan que ten o Sergas aberto
unha páxina web, a do Sergas, para poder solicitar cita para elo, pero non está funcionando de momento moi debido á saturación, non está funcionando moi ben, polo que llevamos a dar uns teléfonos os que poden chamar a aquelas persoas que estén pendentes de poñer a segunda vacina por repesca porque non puderon facelo por algún motivo. Teñen que chamar a estes teléfonos, é o 881 542 910 ou 881 542 911. Estes dous teléfonos son os que poden chamar e aí sí que lle darán cita para repescar para aquelas persoas que quedaron sin algunha das dosis porque non puderon poñelas no seu momento. Delso seguiremos insistindo nestes próximos días. Cambiamos de tema. Está a piques de rematar xa a primeira quenda dos campamentos urbanos de verán que se levan a cabo en Cerceda para conciliar a vida familiar e laboral ou para que os nenos teñan algunha actividade que facer ao longo da época estival. Este ano, máis que nunca, houbo a afluencia de nenos. En concreto, na primeira quenda hai uns 60 nenos na primeira quenda de todas as edades e xa para a segunda e a terceira quenda xa hai anotados outros aproximadamente 60 ou 70 nenos. Se alguén quere, que sepa que hai plazas, poden anotarse se queren para a segunda e a terceira quenda dos campamentos urbanos de verán. A segunda quenda vai a comenzar entre o día 19 de xullo e o 30 de xullo. Entre 19 e 30 de xullo será a segunda quenda e a terceira quenda será do 2 de agosto ao 13 de agosto. Hai dous horarios, un de 9 da mañán a 2 da tarde e outro máis amplo de 8 da mañán a 3 da tarde. O precio é de 50 euros por quincena en horario normal e de 70 euros no horario ampliado. O pasado venres, este grupo, o que está actualmente de campus, de campamento urbano de verán, 60 nenos, acudiron ao parque acuático aproveitando que había bo tempo e tiveron oportunidade de disfrutar evidentemente de este recinto. Fueron acompañadas por 7 monitoras que en este caso son as que se encargan de organizar todo. Nos tivemos oportunidade de estar ali donde ademais os concelleiros se achegaron dende o Concello, incluso o alcalde, para entregar mascarillas a todos eles, un por un recibiron unha mascarilla dúas mascarillas para que tiveran especialmente para este campamento. Falamos con algúns dos nenos que estaban ali disfrutando da agua e tamén falamos coa coordinadora do campus Lorena. Isto foi o que nos dixeron. Bueno, ¿qué tal estáis pasando? Bien. Bien. ¿Ya te metiste en el agua? Sí. Sí. Bueno, ¿y qué tal? ¿Está fría o está buena? Está fría. Está fría, ¿no? Súper. Súper fría. Y llevas ya desde el lunes en los campamentos, ¿no? Sí. ¿Qué estáis haciendo por las mañanas? Pues actividades, experimentos y hicimos una rutina. Ah, o sea que todavía mejor que lo pasas ahí mejor que en casa. Sí. ¿Sí? En vez de estar en la tele viendo Cualquier cosa, en vez de leer y estar solo en casa en vez de salir. Muy bien. Bueno, Raúl, ¿qué tal tú? Ben. ¿Qué tal estás pasando? Ben. ¿Bien? Bueno, cuéntame si te gusta estar no campamento este. Sí. Todas as mañanas. Sí. Sí? Ter moitos amigos aí? Sí. Sí? Bueno, e que é o que máis te gusta de todo o que facedes? Conta. Manualidades, Manualidades. deportes, Sí. e o aquapark. E o aquapar, non? Pero bueno, ti xa te meteches, non? Sí. E a auga que está fría ou que? Fría. Pero vas outra vez para auga en cuanto podas, non? Sí? Bueno, despois durante o verán que aprobaches todas, foite ben no colegio? Sí. Sí, a ti tamén aprobaches todas, sí? Sí. Bueno, entonces sodes bons estudiantes, non? Sí. Estamos así un pouco, cambiou un pouco en base a outros anos, porque hai que facer varios grupos, pero bueno, a verdad que está resultando bastante ben, e bueno, este ano a verdad é que somos un grupo bastante grande. Cantos? Ahora mesmo están apuntados 65 nenos, e monitores somos 7. Este ano é un grupo bastante elevado. Supoño que tamén será porque as medidas do COVID cambiaron un pouco, entón, bueno, penso que moi ben, o están pasando moi ben, disfrutando, facendo ao máximo actividades ao aire libre, sempre con grupos, rotando e desinfectando todo, bueno, bastante ben. Bastante ben, un ano Sí, complicado, sí. quedan dúas quendas aínda, xa hai xente Sí. anotada tamén, non? Sí, hasta o 13 de agosto aínda se poden anotar, se queren, e bueno, temos esas 3,
Bueno, sempre estaremos así organizados, grupo de maiores, medianos e pequenos, temos 6 grupos, que a veces se xuntan 2, para ser 3 en saídas, e, bueno, por agora estamos así como aterrizando un pouco tamén. Bueno, actividades de todo tipo, deportes... Sí, sobre todo é un campamento medioambiental e facemos todo en base a reciclaxe, medio ambiente, sempre traballando con elementos que nos van sobrando día a día, non os tiramos, pois reutilizamos todo, e utilizamos casi sempre ese material, non compramos grandes materiales de tal, pero bueno, para concienciar tamén un pouco os nenos e as nenas de que hai que cuidar o medio ambiente e de que, bueno, temos que ser todos solidarios, e bueno... Penso que por ahora moi ben. Despois tamén, a parte do medio ambiente, tamén enfocámoslo moito no deporte, tamén pois un pouco pensando en que, bueno, estamos nunha situación complicada, todo aire libre, deporte, xogos, temos gincanas de auga, bueno, esta quenda pa semana temos 3 saídas, bueno, por ahora todo moi ben. Pasando nenos moi ben. Si, o pasan moi ben, están disfrutando, e además se portan moi ben todos, e bueno, moi ben. Tiñamos as verbas de Lorena, coordinadora do campus, e algúns nenos que falaron con nós. O resto estaban disfrutando da agua e do parque acuático, algo que, por desgracia, estes días, ou por menos hoxe, non se pode facer porque o tempo de momento non o permite. Ímonos a outro asunto, a falarlles do espectáculo que haberá aquí en Cerceda co mago Dani Polo. Decir que no noso concello haberá varias actuacións neste verán, algunhas como unha actuación de maxia e outras proxección de cine. Decirlle que haberá a actuación do mago Dani Polo o sábado 31 deste mes de xullo ás 10 da noite no campo da Feira de Cerceda. Hai que reservar praza, hai que facelo no teléfono do concello 981 68 50 01 para a actuación do mago Dani Polo. Isto no mes de xullo, logo no mes de agosto hai pendentes proxeccións de varias películas que non teñen data concreta aínda, pero que se van a proyectar, que estaba previsto xa incluso no mes de xullo. Unha delas, El Rei León, a última versión desta película, son proxeccións que se farán ao aire libre ou tamén en modalidade de autocine. Falamos agora da campaña de medio ambiente para a compostaxe doméstica e que se está levando a cabo xa, e toda a xente que queira participar pode poñerse en contacto co Concello no Departamento de Medio Ambiente, ben sexa para participar na reciclaxe de material orgánico a través do colector marrón que xa está depositado, xa está posto dende fai prácticamente un ano en todo o Concello de Cerceda, evidentemente só nos cascos urbanos de Cerceda, de momento son 80 contenedores marróns os que se anoten a participar nesta campaña de recollida selectiva de materia orgánica. Se lles facilita unha chave e un pequeno colector para ter na casa e participar no depósito de materia orgánica que logo servirá para fabricar compost. E se alguén quere ter composteiros, en este caso composteiros que o Concello xa repartiu en varias ocasións nun convenio con Sogama, volve a facer un reparte de composteiros e aquela xente que queira recollelos, pois que sepa que ten que previamente anotarse. Ten que facelo a través do teléfono de Medio Ambiente 881 86 41 22 ou por correo electrónico en medio.natural@cerceda.es. No reparto dos composteiros e de colectores será por orden de inscripción, polo que unha vez se esgoten, evidentemente xa non se collerán máis anotacións. Si despois aqueles que teñan composteiros e os otorgaran un ou participen tamén na campaña do colector marrón, o día 17 está previsto que o día 17 pola mañán ás 11 no campo da Feira de Cerceda, 17 deste mes, teña lugar o reparto dos colectores e tamén da participación de reparto mellorito dos composteiros e a participación na campaña do colector marrón. Todo elo, insistimos, están a tempo aqueles que queiran agora, chamando a ese teléfono do Medio Ambiente, como decíamos, 881 86 41 22 ou por correo electrónico en medio.natural@cerceda.es.
Cambiamos agora de tema, falámosles da renovación do DNI, porque aínda queda tempo, vai a ser no mes de outubro, pero por se alguén ten previsto facelo ou lle vai a caducar en breve, que sepa que pode facelo en Cerceda, porque no próximo mes de outubro estarán aquí en Cerceda os axentes da Policía Nacional, a unidade móvil de renovación do DNI, que será os días 19 e 20 do mes de outubro. De momento, aínda non se poden anotar previamente, teñen que facelo a partir do día 20 de setembro. De todos os xeitos, iremos informando a medida que se achegue esa data. Tamén queda tempo, pero tamén vamos informando de que haberá unha inspección técnica de maquinaria agrícola, da ITV Agrícola, de novo aquí no noso concello. A unidade móvil vai a estar na Silva, a unidade móvil técnica de inspección de vehículos agrícolas vai a estar na Silva no vindeiro mes de agosto, a finais de agosto, en concreto na esplanada preto da piscina, estará os días 26 e 27 de agosto. En horario será, como sempre, pola mañán de 9 a 1 e pola tarde de 3 e cuarto a 6. E se alguén quere xa pode ir pedindo cita previa no teléfono 902 30 90 00 ou por internet na súa página web sicitv.com. Se trata da inspección técnica de maquinaria agrícola que será a finais do mes de agosto en Cerceda, en concreto será na Silva. E tamén quedan poucos días de plazo para aqueles que queiran disfrutar das viaxes do Inserso, porque abriu o plazo e vai a rematar o próximo día 30 deste mes de xullo. Todos os xubilados que queiran poden solicitar os viaxes do Inserso ata o próximo 30 de xullo, despois deste ano pasado complicado pola pandemia, que obligou a suspender o programa de turismo do Inserso, de novo retómase, púxose en marcha coas medidas sanitarias necesarias. As viaxes poden realizarse agora entre os meses de outubro deste ano e xuño do ano que ven, do 2022. Os lugares aos que se pode viaxar pois poden ser turismo en costas, como pode ser Cataluña, Andalucía, Murcia, Valencia, Baleares ou Canarias, ou viaxes de turismo do interior, nas diferentes comunidades autónomas españolas, ou en tamén turismo de natureza ou de capitales de provincia. Poden elexir calquera deles. Os precios oscilan, evidentemente, dependendo do lugar e do tempo que vai a estar de estancia, oscilan entre o mínimo, que soe ser entre os 105 euros ou o máximo sobre 410 euros. En calquera caso, son con pensión completa, en habitación dobre compartida. Si queren individual, terían que pagar un suplemento e tamén se incluye ao desplazamento, se incluye en este caso o desplazamento ata o lugar de vacacións. Os requisitos, pois ser pensionista da xubilación do sistema da Seguridade Social, ser español e, en este caso, poden ser por viudedade, tamén pensionistas ou por outros conceptos. En calquera caso, son os requisitos mínimos que hai que ter. Imos a rematar as previsións do tempo. Que nos di Meteo Galicia para a xornada de mañán martes é de que estaremos nunha situación intermedia entre as altas e as baixas presións. Así agardamos para mañán un día con ceos máis anubrados canto máis ao norte, donde pode haber algunha precipitación feble pola mañán. A medida que transcurra a xornada, especialmente pola tarde, abriránse grandes claros. Eso sí, as temperaturas mínimas incluso van a descender lixeiramente, mentras que as máximas experimentarán un lixeiro ascenso. Aínda así, teremos máximas como moito de 19-20 grados en Cerceda e as mínimas rondarán os 12 ou 13 grados. Os ventos van a soprar frouxos de compoñente norte. Pois co tempo rematamos, nada máis. Gracias pola súa compañía. Saúdos na radio, está Tomás Ramos, Marisol Rodríguez na realización, na edición e na montaxe da televisión. Está Manuel Eirís na redacción e quen lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes. Adeus.